ver. 8M é festivo? Non, Non é festivo. Non está no calendario como festivo. Por qué? Por non é unha festividade? Non é unha celebración? Festivo é o día da Virgen. O día da Virgen é festivo. Non porque a Virgen fora muller, sino por ser Virgen. Pero 8M non é festivo. Isto significa que non hai motivo para celebrar. ¿Mm? Dirás ti, pero oito meses moita xente que non vai a traballar, moito alumnado que non vai a, a... o instituto e o colexo. Claro, por que? Porque fan folja. Folja. Entón, se si non é un día festivo, porque non é unha festividade, e a xente fai folja, porque un día de folja significa que é un día reivindicativo, un día para reivindicar os dereitos da muller e a igualdade de oportunidades. Entre outras moitas cousas, podedes escoitar, hoxe seguramente que se van a ler un montón de manifestos en un montón de lugares, e aí estendes para poder Prestar atención. Oxerín cousas que me fixeron inflámalo fijado. Pero contaré bolas despois. Porque teño que procesar, mastigar, sacar a ver se hai ajo aproveitable e despois contólo. Ala, oito M a reivindicar.